O deputado autonómico Vicente do Casar, acompañado da voceira do Grupo Municipal Socialista en Carballedo, Isabel González Blanco, e do secretario de organización, Carlos Ferreiro, desprazáronse hoxe a Barrela para reclamar novamente a construción da mini residencia de maiores en Carballedo. O Grupo Socialista levará novamente ao Parlamento esta cuestión. É a segunda vez que o Partido Socialista leva ao Parlamento de Galicia o tema dun centro de maiores en Carballedo, non? Levámoslo aproximadamente hai un ano, e por insistencia de Isabel, nosa concelleira portavoz aquí en Carballedo, pois volvémoslo a levar por segunda vez. Consideramos que estamos diante dun tema importante para este concello, porque estamos a falar da Galicia interior, dun concello profundamente embellecido, e nos pensamos que este espacio é totalmente imprescindible aquí. Temos todos os datos, toda a información para poder defender con entusiasmo esta iniciativa. O que nos queremos, basicamente, é que o Concello de Carballedo teña unha residencia de maiores, e que a xente de Carballedo, cando ten necesidade, vense dun centro de día ou dun centro de maiores, non teña que ir a concellos limítrofes. Queren que o Partido Popular concrete as previsións que manexa a Xunta de Galicia con respecto á construción e posta en marcha desta infraestrutura que non termina de facerse realidade, a pesar de que é unha demanda que se arrastra dende hai moito tempo. A pesar de ter un alcalde que leva gobernando, do Partido Popular leva gobernando 30 anos en Carballedo, e non foi quen hasta o día de hoxe de sacar adiante esta obra. É verdade que cada vez que hai eleccións, cada vez que se aproxima un proceso electoral, sempre aparece de novo a residencia de ancianitos, non? Bueno, pois nós por segunda vez vamos a levar isto. Para os socialistas trátase dun compromiso incumprido, e é a segunda vez que levarán iniciativas sobre esta residencia á Cámara Galega. Esta vez están dispostos a leválo ao pleno, xa que a primeira vez a cuestión debatiuse en comisión. Que a Xunta de Galicia se desentende, en este caso, de un concello que ten unha necesidade dende hai moitos anos, e que creo que o que se está a pedir é de xusticia social. E nós, como Partido Socialista, vamos a intentar que este tema sale adiante. Por cansancio non nos van a convencer. Si ahora vai por segunda vez, iremos 3 veces, porque además a nosa portavoz aquí en Carballedo non lo pide. Eu estou seguro que se ela for a alcaldesa de Carballedo, este problema estaría solucionado hai moitísimos anos. Pero claro, eso é unha decisión que teñen que tomar tamén os cidadáns de Carballedo. Nós, como Partido Socialista, vamos a defender esta causa porque pensamos que é xusta. Non nos vamos a cansar de defendela. Os potenciais usuarios da residencia centro de día na súa maioría viven sós e contan con poucos recursos económicos, segundo os datos dos socialistas. Unhas están en Villamarín, que é da provincia de Ourense, outros están en Chantada, outros están en Taboada, outros estiveron en Ferreira de Pantón, outros están en Sarria, que están esparcidos por as dúas provincias, por a de Lugo e por a de Ourense. Segundo os responsables do PSOE, o compromiso coa residencia figura en varias actas dos plenos locais. Eu vou a luchar, e estou aquí, e teño unha prioridade, que é unha residencia e un centro de día para as persoas maiores. Porque a min o que me move e o que me motiva, de alguna maneira, son os nenos e as persoas maiores, e as mulleres tamén. Iso hai que pedir, e hai que traballar, que é o que lle digo eu ao alcalde. Digo eu ao alcalde, é que presentar os papeles non sirve de nada. Os papeles hai que movelos. Hai que movelos e hai que insistir. Tanto o edil do Partido Socialista en Carballedo como o deputado monfortino Vicente do Casar fixeron referencia á cuestión demográfica, a loita polo despoboamento na Galicia interior, un traballo que vai directamente vinculado a este tipo de servizos. Estamos luchando todo para asentar población e despois resulta que ao non haber servicios, a xente vais, porque lle lo exixen. Dá a sensación sempre de que o Partido Popular é un gran defensor da Galicia rural, da Galicia do interior, xustamente cando hai campañas electorales. Pasado o momento das campañas, ninguneo e abandono total. Como acaba de decir Isabel, como fixamos población nun sitio? Pois fixamos se temos servicios, se temos un colexio, se temos un centro médico, se temos unha guardería, se temos un centro de maiores. Se non temos servicios, a población, e non temos empleo, a población terá que ir para as grandes cidades, e a Galicia interior, que é tan importante para o Partido Popular en campaña electoral, cando lle piden os votos, pero pasa ese momento, abandono e ninguneo total. A entidade local conta dende hai tempo cos terreos necesarios para levar adiante esta actuación, xa que existe no Colexio Público da Barrela unha parte construída sen utilizar, que xa foi desafectada para albergar a residencia. O proxecto de construción, valorado en 22.000 euros, xa está elaborado, pero agora resta que alguén financie as obras e a posta en marcha do proxecto.